O número de reformas laborais que hai desde o ano 1980, que foi cando se dictou por primeira vez o Estatuto dos Traballadores, eu contei nos outros días son 42. Eh, se algo teñen en común é que todas foron para mal. É dicir, se si o, o Estatuto dos Traballadores, digamos que non no coñecen en a maior que o pariu por utilizar aquela expresión de Adolfo Suárez, é dicir se comparásemos, sería sería chulo facelo, non? Se fixésemos unha comparación entre o texto original do Estatuto dos Traballadores en 1980 e o que temos hoxe en día, eh fliparíamos, é dicir non realmente nos eh, resulta totalmente descoñecido e eh, é eh, estremecedor a cantidad de dereitos que se perdeu. Poñemos aquí este guardachuva este, este paraugas porque o convenio colectivo funciona un pouco así, non? É dicir, é o que nos protexe contra as inclemencias do tempo, cando chove ou cando vai moito sol. E, eh, toda a problemática da, da ultraactividade do, do, dos convenios ten que ver con iso, non? Coa intención de deixarnos sin esta, sin esta protección. Que, eh, ultra eh, é unha palabra en Que significa ultra? Que non sabe? máis alá, vale, como su, ultra sur, sí, como, é decir, ultra, é decir, ou como non plus ultra, non? Ultra significa máis alá, é decir é, é a, a, actividade ultraactividade dos convenios é cando os convenios se aplican máis alá do tempo en que foron pactados. Mm, vedes aquí esta, esta barra, non? Hai tres, hai tres cores, a, a cor verde é a vixencia do convenio as partes dun convenio colectivo, é dicir, a, a, empresa empresa, a máis representación dos traballadores, en función dunha cousa que se chama autonomía colectiva ou autonomía negocial, teñen dereito, igual que a definir o contido do convenio, teñen dereito a determinar canto duro o convenio. Non? Entón, imaginémonos que teñamos un convenio que foi pactado cunha duración inicial ou cunha vixencia inicial 2012-2013, estes dous anos. Este é o tempo que as partes lle dan de duración o, o convenio. Eh, que pasa se si chegado o final da, do período pactado, é dicir, chegado o 31 de decembro de 2013, ninguén fai nada. Pois o que sucede é que o convenio entra na fase amarela que é a pródoga. É dicir, o convenio sigue en vigor por un ano máis. Que ten que pasar para que o convenio entre en unha actividade? Que non sabe. É dicir, o convenio, se si ninguén fai nada, é dicir, eu firmo un convenio que finalizaba no ano 2008 pasa o ano 2008, pasa o ano 2009, pasa o ano 2010, o convenio sigue, sigue indo, eh, sigue aplicándose indefinidamente, ano tras ano. Que ten que suceder para que ese convenio lle pase algo, para que ese convenio eh, poida deixar de aplicarse? Que alguén o ten que denunciar, efectivamente. É dicir, un convenio aplícase durante a súa vixencia, continúa aplicándose durante a súa prórroga e solamente entra en ultraactividade cando alguén o denuncia. Ás veces a xente pregúntame, eh, por que, que é denunciar? Que significa denunciar? Denunciar é denunciar no xulgado, na Guardia Civil? No, é dicir, unha denuncia do convenio significa simplemente que unha parte lle manifesta a outra, mira, este convenio que tiñamos xa está vencido, xa caducou, por decir así, Polo tanto, temos que facer un convenio novo. Vale, eso é o que significa estritamente a, a denuncia. Entonces tiñamos este convenio firmado por 2012-2013, no, no, 2013 ninguén o denunciou, chego ao 2014 e o día o tres meses antes, que era o que puñou o texto do convenio, unha parte dice a outra, eh, chavalote, temos que firmar un convenio novo, vou denunciar. ¿no? entonces a partir de ese momento, o convenio entra en ultraactividade. É moi importante que teñades na cabeza isto, é moi fácil, é decir estas tres situacións, vixencia, prórroga e ultraactividade. Como se pasa da vixencia, ultra, da, da, vixencia ou da prórroga a ultraactividade? Pois eso, mediante a denuncia. Entón, tedes que saber que se si ninguén denuncia o convenio, este manténse vivo indefinidamente. Cando hai que denunciar o convenio? Bueno, pois eso xa depende dunha valoración sindical. Eu en principio, como parte social ou como representación dos traballadores, interesarame denunciar o convenio se si teño na negociación ou no conflito posibilidades de mantelo ou de melloralo. En caso contrario, a quen lle interesará será a empresa. É dicir, é unha posición que depende da forza que teña cada parte en cada momento. Como se denuncia? É dicir, que requisitos ten que ter a denuncia? En primeiro lugar, o, o, o Estatuto dos Traballadores, no artigo 86, di que hai que comunicar a outra parte. Por lo tanto, calquera das persoas que poden negociar o convenio, tamén o poden denunciar. Imaginámonos un convenio provincial que a CIGA non asinase, é dicir, un convenio que só asinase en Comisión e UGT. Podería denunciarlo a CIGA? Sí porque a CIGA ten dereito a negociálo. Entón, entón, todos aqueles eh, sindicatos ou empresas ou asociacións empresariais que teñen dereito a negociar o convenio, teñen tamén dereito a eh, denuncialo. E o segundo requisito, que ás veces non se coñece tanto, é que, igual que hai que inscribir as iniciativas de negociación colectiva, tamén hai que inscribir as denuncias. É dicir, no registro de convenios colectivos, que depende da Consellería de Traballo, polo menos na, na, no ámbito da Comunidade Autónoma de Galiza, eh, cada vez que se denuncia o convenio hai que inscribilo para que todo o mundo poida saber que está denunciado. Pode haber casos, e iso é unha cousa que moito tens que valorar en nos vasos sectores, en que haxa eh, denuncias non comunicadas. Esa denuncia podería ter algún problema de validez, entón, ou mellor, en caso de que eh, non estexa moi claro se si o convenio está denunciado ou non, podería aproveitarse esa falta de inscripción registral. Vale? Despois, se si, si, alguén quere incidir sobre isto, comentámolo, comentámolo ao final. Isto está regulado noutra norma que eu creo que debe estar presente, que é o Real Decreto 713-2010, que é o que regula eh, o registro de convenios colectivos. Isto é un zombi, non? Eh, un convenio denunciado é un convenio morto, É dicir, un convenio que está en ultraactividade é un convenio difunto, cadáver. Entón está como na peli, nas pelis de zombies, é dicir, o, o convenio está morto, pero continúa camiñando durante un tempo, vale? Pero que ninguén, se, que ninguén se equivoque sobre o resultado da autopsia. O convenio está difunto, cadáver. Tradicionalmente, o convenio estaba ultraactivo, é dicir, o zombi camiñaba, durante todo o tempo, é dicir, indefinidamente. É dicir, eh tu podías denunciar o convenio, empezaba a mesa de negociación, podías convocar folgas das que se chaman novatorias, que son para firmar un convenio novo, e non pasaba nada porque o convenio seguía seguías aplicando para sempre, non? No real decreto lei 3/2012 limitas isto e dixe, "Non, o zombi non vai camiñar para sempre, senón que solamente vai camiñar durante 2 anos. Os 2 anos cae e está morto." é enterrado, é dicir, xa non, xa non vai seguir aplicándose. Entón, isto debeu parecer moito, entón, eh, o partido de Álvarez Cascos, Foro Asturias, e máis o Partido Popular, na tramitación parlamentaria do, da reforma laboral, modifican o Real Decreto, o Real Decreto Lei e na Lei 3 de 2012 que ten o mismo número que é, digamos, a versión definitiva da reforma laboral de 2010, 2012, dicen non, a ultraactividade xa non vai ser de dous anos que nos parece moito, senón que vai ser solamente dun ano veña, pois eh, quedámonos cun ano. Entón, este é o texto definitivo do artigo 86.3 do Estatuto dos Traballadores. Non? Transcurrido un ano, desde a denuncia do convenio colectivo, sin que se pacte un novo convenio ou se dicte un laudo arbitral, que tamén valería, é dicir, en caso de que as partes non chegasen a acordo, pois podería dictarse un laudo de común acordo entre as partes para resolver esas discrepancias, aquel perderá, salvo pacto en contrario, vixencia e aplicarase xo houber o convenio colectivo de ámbito superior que for de aplicación. Vale, entón explícanos, esta é a norma jodida, non? Esta é a norma que nos explica eh, como queda a, a dos convenios actualmente. É moi importante o que poñen negrita, salvo pacto en contrario. Salvo pacto en contrario significa que todo o que poñía neste, neste artigo do Estatuto dos Traballadores se pode cambiar. É dicir, o, est, o a lei aplícase por defecto, por decir así. Pero en cada ámbito de negociación e en cada convenio, as partes poden decidir derogar a lei e pactalo eles como queiran ou como poidan. Entonces, se eu teño unha regulación en convenio que sexe diferente desa artigo 86.3 do Estatuto dos Traballadores, non se aplica a lei, non se aplica o 86.3, senón que se aplica o sistema de ultraactividade que eu pactase no convenio colectivo. Entón, aquí temos dúas situacións posibles, non? Pactos posteriores á reforma laboral de 2013. Home, tendo en conta eh, como nos queren pintar as cousas, parece de sentido común que nos novos convenios que se asinen metamos necesariamente esa eh, cláusula de ultraactividade, cando non a temos. En os, en os convenios que comecemos a asinar a partir de agora. Eh, outra cousa é a canto costa meter unha cláusula de ultraactividade, se tamén é valoración sindical, é dicir, eu para conseguir esta cláusula teño que cambiarla por algo, van a dar gratis, bueno, eso xa vai depender de cada ámbito de negociación. E outra cousa que no seu momento planteou moitas dúbidas foron aquelas cláusulas, falou antes Antolín tamén delas, que son anteriores á reforma laboral do ano 2013. Poño vos unha, os informáticos sempre son un sector que, que pregunta moito, Entón, escollen esta como podía coller calquera outra. Non? Artigo 5 do convenio de empresas de consultoría. Denunciado presente o presente convenio. É dicir, cando unha parte lle deixa a outra «Eh, chaval, quero, denunciar un convenio, quero negociar un convenio novo» e en tanto non se alcance acordo expreso, perderán vixencias as cláusulas obrigacionais e manterase en vigor o contido normativo do convenio. Vale? Vale, é, é un exemplo, habría miles posibles máis Neste caso, dicese que perden a vixencia as cláusulas obrigacionais E que se mantén en vigor o contido normativo Que se, mantenhan, que se perden vixencia as cláusulas obrigacionais Que son as cláusulas obrigacionais dun convenio? Pois son aquelas relativas á paz social É, é dicir, durante a vixencia do convenio Tú obligaste, por exemplo, a eh, non facer folga Para cambiar o, seu, o seu texto Bueno, pois isto entón, significa que unha vez denunciado o convenio xa se pode facer folga para, eh, para, para negociar un convenio novo. Ou, por exemplo, durante a vixencia do convenio, se teñou algunha discrepancia sobre a súa interpretación, pois eu tamén me obligo a ir, antes de ir ao xulgado, á comisión paritaria. Bueno, pois sería outro exemplo de cláusula obligacional que neste caso non se, non se aplicaría. Podíase pactar o contrario, podíase decir, ata que non se pacte un convenio novo, seguirás aplicando o anterior na súa integridade, sin distinguir entre contido eh, obligacional e contido normativo ou poderíase ou podería decir poderíase decir seguirase aplicando e os salvo na parte económica na cal se se incrementará conforme o IPC, vale? É decir, todo o que se vos ocurra, todas esas modalidades son posibles, legalmente admítense, todo depende evidentemente da forza que se teña na negociación. Eh, houve un montón de discrepancias sobre se si estas cláusulas eh valían, é decir, desde sectores próximos ao goberno de da patronal dicíase, eh, se si cambiamos o estatuto dos traballadores era para algo, entonces, se non, xoe, se si, se si estas cláusulas do ano Catapum a seguimos aplicando, non a reforma laboral en nada. Eh, os sectores próximos ao sindicalismo eh e a e a, e a esquerda mantivemos o, o, o a posición contraria, deixamos, non, a autonomía negocial. Se si vale no sucesivo tamén vale de antes, é dicir esas cláusulas son perfectamente válidas a pesar de que a lei veu despois. É, é dicir, incluso nos debería despoñer unha medalla por ser tan cojonudos que, sin saber isto, fomos capaces de introducir estas cláusulas do convenio. Realmente, eh, facemos un montón de cousas mal, pero cando facemos cousas ben, creo que tamén debemos estar orgullosos. Eh, eu creo que esta práctica que tomamos, e que tamén é iniciativa en boa parte nosa, é o que está salvando un montón de convenios colectivos. Hoxendía, en día, que o coñeza, xa temos dúas sentencias. A primeira é a de Ernostrum, unha compañía aérea, é unha sentencia importante da Sala do Social da Audiencia Nacional do 23 de xullo de 2013, non? na cal dice que todas estas cláusulas anteriores que recollían outra actividade son válidas, aínda que sexan anteriores á reforma laboral, e que, polo tanto, hai que seguir aplicando o convenio e outra coñece de la ben aquí, é de Povisa, non? do xulgado do social número 5 de Vigo, da cal falaron tanto, tanto Serafín como, como Antolín. Que sucede se non hai esta cláusula? Pode acontecer tamén non? nos convenios antigos. Bueno, pois o que nos dicía o artigo 86, o Estatuto dos Traballadores, é que pasamos ao convenio superior. Por exemplo, se si, si é un convenio de empresa o que decae, iríamos ao convenio sectorial provincial. Se é un convenio da provincia, o que decae, pois iríamos ao convenio sectorial autonómico. E se non hai, o estatal, non? É dicir, o que falla a norma é dicir a empresa. Uste, se se lle perde o seu convenio, a empresa ou, ou o sector Pode, ou, ou, ou se xa, se xa ou, se, se, estou me liando, se se perde o seu convenio se xa da empresa ou do sector, usted a empresa pode aplicar o convenio superior isto claro, evidentemente pode dar un montón de problemas porque ás veces os convenios están concatenados, é, é es dicir, son unha estructura hai materias que se regulan no convenio de abaixo e o convenio de arriba non chega, é dicir, convenio Mm, pois pues eso, hai nos hai convenios sectoriais estatais, por exemplo, que regulan todo, para hai outros que non, que hai un montón de cousas que se deixaban para baixo, por lo tanto, o, mellor, o convenio estatal do metal, pois pues non é suficiente para regular todas as relacións laborais eh que había, non? isto entón, tamén é isto é, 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 é unha aplicación directa, pero tamén é ás veces tampouco é completo, e iso vou no explicar despois, pero tam, non significa que xa nos quedemos co convenio superior. E outra opción é, que pasa se si non hai convenio superior? Bueno, pois pues, ao mellor hai outro convenio por aí que nos poida valer, non? Eh, Puñantes o exemplo do convenio de consultoría, hai empresas do sector informático que aplican o convenio do metal, hai nas que o aplican o, o, convenio de oficinas e despachos, non? É dicir, en caso de que, se, de que desaparecese, por exemplo, o convenio sectorial que me están aplicando a min, unha alternativa sería buscar outro convenio que polo seu ámbito puidera axustarse ao sector de actividade que está afectado. Entón, eh, esta é outra alternativa que habría que valorar. A diferencia é que a primeira, é dicir, ir ao convenio superior, a lei dalle á empresa o dereito a ir directamente a ese convenio, e no caso de que houbera que determinar outro convenio, pois ben, habría que negocialo, ou ben, havería que pedirlle a un xulgado que declarase que hai outro convenio que se axusta en canto ámbito funcional e que, polo tanto, queremos que se nos aplique. Isto eh, é importante. O convenio pode desaparecer, pero hai unha norma no Estatuto dos Traballadores que dice que unha vez denunciado o convenio existe a obriga de negociar de boa fé. Eso que significa? Que aínda que pase o ano e o convenio decaia, as partes siguen obligadas a negociar. isto significa que non se petrifica, é dicir, aínda que nos pasasen a aplicar o convenio superior, eso non significa que se xa unha lousa coa que nos temos que quedar para sempre. É válido seguir negociando, aínda que pase o ano, e é perfectamente posible, pasado ano ou ano e medio, negociar un convenio novo que sustitúa o que tiñamos eh, anteriormente. É dicir, iso significa que a pérdida de ultraactividade do convenio non significa que se perda a unidade de negociación. É dicir, queren nos castigar desa maneira, non? É dicir, no Vaticano, cando, cando, cando había o sínodo que escollían un novo papa, eh, reunense todos os cardeais, É, é dicir, eles son os electores, os que teñen, os que teñen digamos, eh, dereito a voto para escoller o novo Papa. Entón, están pechados nunha sala, que se chama o Sino, do no, no Vaticano. Entón, de entrada, dábanlles de comer o almorzo, a comida, a merenda e a cea. Non? A medida que iba pasando o tempo, quitaban a merenda, despós quitaban o almorzo, despós quitaban a cea, e cando non había comida, pois claro, aí xa todos se poñían de acordo e escollían un papa novo cagando leches. Pois este é a mesma lógica da pérdida de alternatividade dos convenios colectivos, é dicir, queren nos deixar sin comer para que pactemos o que nos dí a gana. Pero, bueno, isto non significa que non haxa que escoller novo papa. Vale, entonces aínda que nos deixen sin comer e aínda que cheguemos a ese ano de ultraactividade, son non significa que o ano de 15 días ou o ano de 2 meses se pode firmar un novo convenio que o sustitúa, É importante, en todo caso, que non nos coman o tabo nesta con, con esta historia e que sepamos que ultraactividade non significa perda de unidade de negociación. Que pase se si non hai outro convenio sectorial, é eh? dicir, no no, no, no máis eh escenario no, no máis catastrófico dos escenarios, non? Bueno, pois habería tres opcións. É dicir, as condicións máis beneficiosas de efectos colectivos. Imaginémonos que unha empresa deixa de eh, aplicarse o convenio colectivo, pero sigue nos pagando conforme o convenio anterior, ou sigue concedendo permisos conforme o convenio anterior. Bueno, pois esas condicións que antes as tiñamos por convenio, pasamos a telas en virtud dunha condición máis beneficiosa. É igual, Desde o punto de vista do día a día igual, pero desde o punto de vista da seguridade xurídica non, porque o convenio colectivo solamente se pode cargar ou mediante un novo convenio ou mediante un descolgue. En cambio, unha condición máis beneficiosa, se xe de carácter colectivo ou individual, pode ser cargar mediante modificación sustancial de condicións de traballo, é dicir, que eso decidiu unilateralmente a empresa. Non? Outra opción, condicións incorporadas ao contrato de traballo, é dicir, se, se, se eu se teño no contrato pactado, pois son as determinadas condicións por encima do convenio, pois tamén máis teñen que respetar, como decimos nos outros, ad personam, non? a título individual. E no peor dos casos, pois pasaríamos do convenio colectivo ao Estatuto dos Traballadores, que sería o escenario máis terrible de todos. Isto vai ser así necesariamente? hai unha parte importante da doutrina e dos que estudian isto, sobre isto ainda non hai sentencias, evidentemente que dicen que si sí. Apareceu docentemente, nos temos un pouco de estrangis, un artigo asinado por 12 catedráticos de Dereito do Traballo, entre eles está a anterior presidenta do Tribunal Constitucional, que non é o chungo este de, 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 de los cobos, do que falou antes eh, eh, Antolín, senón que eh, María Emilia Casas, que é unha, é unha, bueno, unha señora de, de Monforte, que foi presidente do Tribunal Constitucional, e que, entre outras cousas, foi a que redactou o AGA, o Acordo, o Acordo Galego de solución de conflitos eh, de carácter colectivo ¿no? Eh, un pouco a máis intelectual dese de de acordo igual que ela hai membros da sala do social do Tribunal Supremo que asinan ese artigo e hai catedráticos prestixiosos de universidades que nos dicen que a lei do que fala é de que se perde a vixencia do convenio colectivo pero non di en ningún lado que se perdan os dereitos eh, que se recollían nese convenio. Entón, o que entenden estes autores, que son autores importantes e eu creo que esta, este artigo vai ter certa prédica e vai ser recoller de alguna forma nas sentencias dos xulgados din que desaparece o convenio colectivo non significa que desaparecen as condicións de traballo, polo tanto, hai nas que manter, ainda que sexan a título individual, como condicións as personas, en todos os casos. Isto é igual, pois, que, que se manteña mediante convenio, o que decía antes, non, porque unha condición que eu teño ad personam poden ma quitar mediante unha modificación sustancial. As modificacións sustanciais xa que cada día son máis fáciles de facer, non? Pero, en todo caso, é, eh, digamos, o último eh, fortín de defensa que temos os nosos dereitos. Nos temos que explorar esta tese, nós temos nas mesas que negociación que decir non, mire, eh, señor empresario, que eu son máis listo que usted, eu teño, mire, eu miro o que dice María Emilia Casas, miro o que dicen os magistrados do Tribunal Supremo, non perdo os dereitos, en todo caso, contractualizo. O sea, é, é dicir, temos que saber explicarlle ese os empresarios na mesa de negociación e tamén o temos que defender no xulgado, vale? Entón, dicíamos antes, eh, si. Sí. Ah, claro, eso que di, eso que di o, o que di Antolín é é certo. isto é, é evidentemente para aqueles que viñan desas condicións de convenio. O jodido é que un traballador novo que entre, entra con nada, vale? Entra coas condicións do Estatuto dos Traballadores ou do convenio colectivo que irá aplicar a empresa ou do convenio que asine. Entendido, isto sería exclusivamente para os vellos, iso é sindicalmente inadmisible. Eh, estamos falando de situacións de decir, de te, para, para defender e para usar na, na mesa de negociación, non é unha situación desexable, vale? Eh, dicía Antolín antes tamén eh que que o que isto mellor non era tan terrible como como pintaban. A ver, se non é, é a intención do, do goberno era jodidísima, é dicir, o goberno quería se cargar os convenios colectivos directamente. Se si ao final se está parando é porque o fixemos máis ou menos ben. Entonces, volvo a decir, eh, temos que reivindicar as cousas que facemos ben. Os suíces non son, eh, digamos, eh, intérpretes dun texto sagrado, é dicir, os suíces é certo que interpretan a lei, pero tamén interpretan e son moi sensibles, eh, dicídelo vos antes, as dinámicas sociais que se crean a partir desas leis. Polo tanto, nunca é indiferente a mobilización social e nunca é indiferente o sindicalismo. É dicir, nós, cando nos toque, digamos, a última línea de defensa, que é ir ao xulgado a defender unha cousa, sempre vai ser moi importante as dinámicas que se creen sindicalmente e socialmente. Entón, eh, eu creo que con isto máis ou menos está explicado, se non entendestes algo, se non dixen algo, ou se o dixen mal, eh, falades agora e a vosso turno. Gracias.